faz por aí adiante. Vamos seguir está. Entonces, ves que para manter eso roxo hai que ter boa leña e pasar traballo para colocala e tela así. Canto saberá que non se sabe que se roxa con madeira. Claro, é partidiña e ben colocada e isto, dá gusto ter un almacén así. Mira que acabado de coller da horta, ves? Mira, Pero son pequenos. fresquiños. Outros anos son grandes. Bueno. Pero hai de todo, pero están verdes. Porque non medraron máis. Ya non son máis. Que guapo está. Está ben, está no seu punto. É que este forno é bon. Que guapo está. E como se chama ese pau? É un pau especial para eso ou? Isto é un gancho. Un gancho. É especial, claro. Especial para o forno, claro. É un gancho para sacar os vacos. Esta vez como medrou. Sí, pois ese é mellor que medre. Vamos. Ese é o estilo de toda a vida que se fixo aquí en Galicia. É máis auténtico imposible. Queima. Isto caro, Agora xa eres un experto panadeiro, xa lle tes o punto collido de tanta experiencia, xa sabes minutos e segundos. Pero te gusta che que este ben pasado, verdad? E a min tamén. O pan crudo non sabe como ben pasadín. Está ligerísimo, non pesa nada. Dá gusto verlos así, todos xuntos iguales. A pala, verdad? A pala para metelo, o fogo para barrelo. A barrelo despois de facer o lume, verdad? Claro, e estes son os lareiros para ir cambiando a leña e limpando forno. Claro. Iso chamase o tallo. E iso para que? Para tapar a porta. Co tallo tapas a boca. E pónselle un apoio. E esa é a fornela. E para aí tírase as brasas cando xa unha vez está quente, verdad? E aí ten o furado, e tira as brasas para a fornela. Cabasoira. Cabasoira. Esta é a fornela das brasas que sobran de facer o lume dentro do forno. E aí bótanse, despois vais apagando, e cando está apagado, quitas a cinza para botar no horto.
ese é o forno, donde está dentro, Claro, dentro está a boca, pero o Dentro. forno está fora. claro. Igual que antes, nas aldeas facíase Antes era redondo. Claro. unha parede redonda que era o que cubría o Por forno. dentro é redondo, pasa que este é un revestimento. Claro, este é o revestimento para que non este o aire. Por dentro é redondo. Os pais por aí adiante. Os procedimentos para poñer o pan na mesa aquí, o pan do país, pan como sempre, cosechado da casa e todo eso, que sea natural. Primeiro labrar a terra. Despois, desde que está a terra labrada, sembrar o trigo na súa época. Para manter eso roxo hai que ter boa leña e pasar traballo para colocala e tela así. Canto saberá que non se sabe que se roxa. Claro, é partidinha e ben colocada e isto, dá gusto ter un almacén así. Mira que acabado de coller da horta, ves? Mira, Son pequenos. fresquiños. E de mallalo despois ainda hai que leválo Ai, ao de moinho todos moi. están verdes. Pero a mallega antes facíase a paus e agora faise con máquinas, non? Pero ahora, como non hai quen dei os paus, hai que mallalo que vai. Non hai quen dei os paus. É vosotros aquí tedes unha máquina campera este forno é bon. que guardades aí, Que que tú eres o que a cuida e engrasa e todo eso. Gracias á máquina, porque outra non quedan máquinas tampouco. Claro. E logo enchufades E como se chama ese pau? É un pau especial para eso? É un gato. Vale hundir ou... Que sea. Especial para o forno, E temos un trator tamén así entre uns cuantos. Esta se cae que ter un trator e sin máis preso. Ves? Claro. E despois levalo ao moín e moelo. Sí, pois ese é mellor, né? Agora ao moín, que Non hai, claro. van todos caídos e cerrados e todo. E despois amasalo, metelo ao forno e mira o traballo que dá todo isto. Ter leña axeitada para arroxar o forno. Claro. Sabelo facer, como sabes tú, xa tes experiencia neso. Sí, porque se non tens experiencia igual te sale todo un carbón ou crudo. Ese é o estilo de toda a vida que se fixo aquí en Galicia. Máis auténtico imposible. Para calcular. Claro, é un forno artesanal. É todo a base de experiencia. Claro. Se tuvera un reloj, chega a unha temperatura, xa está. Pero ese forno é un bon cociñeiro, porque fai unhas empanadas de maravilla. Bueno, e has hecho un cordeiro ou un xamón ou un lacón ou que faga falta. Sí. Agora xa eres un experto panadeiro, xa lle tes o punto collido de tanta experiencia. Xa sabes minutos e segundos. Bueno. Pero te gusta che que este ben pasado, verdad? E a min tamén. Eu o pan quero ben cocido. O pan crudo non sabe como ben pasadín. Eu quero ben cocido, porque era crudo, o coma crudo. Eu non. Está ligerito, mira, non pesa nada, cara. Velo, cara. Dá gusto velos así, todos xuntos iguales. A pala, verdad? A pala para metelo, o escobo para barrelo. Para barrelo despois de facer o lume, verdad? Claro, e estes son os lareiros para ir cambiando a leña e limpando o forno. Claro. Iso chamase o tallo. E iso para que é? Para tapar a porta. Co tallo tapas a boca. E pónselle un apoio. E esa é a fornela. E para aí tírase as brasas cando xa unha vez está quente, verdad? E aí ten un furado, e
E tira as brasas para a fornera. Cabasoira. Sí. Cabasoira. Esta é a fornela. Das brasas que sobran de facer o lume dentro do forno. E aí bótanse, e despois vais apagando, e cando está apagado, quitas a cinza para botar no horto. Ese é o forno, donde está dentro... Claro, dentro está a boca, pero o Dentro. forno está fora. Claro. Igual que antes, nas aldeas facíase Antes era redondo. unha parede redonda que era o que cubría o Por forno. dentro é redondo, pasa que este é un revestimento. Claro, este é o revestimento para que non este o aire. Por dentro é redondo. Pois, Por si acaso se tiver perto, porque podes botar num prato destes. E a vinagre, o azeite.